E dos valores consagrados, os novos valores, os rapaces de Paradela. 8 rapaces, rapazas, que se chaman Martín, Sarai, Nerea, Lara, Paula, Alejandro, Marta e Alex, que, coordinados, dirigidos por Orlando Fernández, que é o director do Colexio de Paradela, van se situar deste lado para que todos poidamos verlos e vannos a recitar Expediente de Crisis, un poema de Manuel Rodríguez López do seu libro Soldada Mía. Veros. Rodríguez López, nesta entrega dos premios que levan seu nome. Ainda que este poema foi escrito fai máis de 40 anos, se prestades atención, veredes que é completamente actual e reflicta a realidade que está a vivir moita xente. E sin demorarnos máis, pasamos a recitar o poema de Manuel Orestes, Expediente de Crisis. Esperemos que vos guste. Números, nomes, jubilados posibles, xente moza, obreiros que ainda rinden, homes caducos, laranxos en fumo, escurridos. O traballo minguou sobre a xente, a coyuntura impón roteiros novos. Arquero espabilar, non pode un revés cobesar a tantísimo obreiro, que veio abogado, que furgan as leis, chamar consilleiros, prenderos e empresas, que a crisis alanca facendo este oficio no cimento do noso negocio. Jugado por tanto las feiras que viven en contra da empresa. O expediente da crisis ateigou o recuncho do taller de negoeiros e megas, que acoibaban tempada sen pan e nem minhas empregos. Donos a fechichar os postos do mercado e homens buscando traballo na Praza da Vila. Na bondade, no amo, escrito, nem facíveis balanzas para ser. Eu farei que lle min unha plantilla, vendireu que se veis no mes. Vota a xente que xa non produce. Estou farto de vagos manter. Entre mentes, arranxo o recurso e preparo o novo papel. Quere vostede, señor, xubilarse? Sabe que a casa mal vive un momento de crisis. Coido que interesa coller un retiro, acorde coas arcas baleiras da empresa. Que non me tido tan xiquera tal cousa. Estamos coidando pagarlle dobrado o que marcan as leis cada mes. 15.000 pesetas sen erguerse cedo na crua invernía. 15.000 pesetas sen sudes no grau. 15.000 pesetas sen vir ao traballo de renta no mes. Non chegan, dice, para vivir as 15.000 a doble quer cobrar. 35 que leva 25 xa traballando na empresa. Non acepta. A xerenza non dorme. E verá os manexos direitos ou tortos da vía legal. Pola tarde vai cobrar recibos o vello obreiro. O sangue correba de forte no sen, que non lle abonda o sol. O burgués que ir serviu 25 longos anos. Cruza a gran vía, unha na rameira no coche de esporte, e o vello obreiro, que non lle abonda o sol, obrigado a coller o retiro, cuspe o veneno e enxerga os seus puños ao ceo. Manuel Rodríguez López está considerado o mellor poeta obreiro que deu Galicia e Cataluña na segunda metade do século XX. Ves un poema que convén refresquemos en nosa memoria, escrito hai 40 anos e que ten a máxima actualidade, por desgracia. A historia repítese ou é cíclica, pero Manuel Rodríguez soubo vela en toda a súa dimensión fai agora
40 años.